Tal e como xa adiantaran na súa última comparecencia, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza inicia o seu calendario de mobilizacións. A primeira será o 14 de xullo, unha manifestación que partirá do Centro de Saúde de Ribeira ás 8:30 da tarde. Previamente, a partir do 25 deste mes, iniciarán unha campaña de recollida de sinaturas. En este tempo, hasta o día 14, imos empezar unha recollida de sinaturas dirixidas ao Conselleiro de Sanidade solicitando que, o que decía Cristina, non? O reparto ten que ser equitativo. Non pode ser que as persoas que vivimos na periferia recibamos menos profesionais que os que viven máis en torno á P9. E iso é algo que o Sergas ten que buscar a maneira de facelo. A precaria situación da sanidade a nivel xeral vese agravada pola ausencia continuada de facultativos nalgúns centros de saúde, como son os de Rianxo ou Ribeira. Neste último hai 3 médicos de baixa dende hai tempo. O feito de que non se cubran estas vacantes repercute na sobrecarga de traballo dos compañeiros e na calidade asistencial aos pacientes. A ausencia destes compañeiros está a ser suplida por unha sobrecarga asistencial por parte dos compañeiros que seguimos traballando neste centro, tanto aumentando o número de asistencias nas súas axendas como prolongando a súa xornada laboral. Eu hoxe salo de unha doble xornada laboral. Traballei toda a mañán e traballei toda a tarde. Esta situación conleva que o consultorio de Palmeira este pechado porque non ten médico nin temos previsión de que o manden. E esta situación de precariedade vai a pasar a ser insostible completamente no verán. A situación é similar no Hospital do Barbanza, onde a falla estrutural de persoal nalgúns servizos engádense as ausencias sen cubrir e o incremento da poboación á que atender durante o verán. No caso das urxencias este verán, nin sequera se reforzará o servizo nocturno cun médico máis, polo que só quedarán 2 facultativos en cada quenda nocturna. Necesitamos, resumindo, e con isto acabo, ser 3 médicos de noite todas as noites do ano. Estamos resignados a que só sexa así en xullo e agosto, pero é inaceptable que este ano nin siquiera se poña ese terceiro médico en xuño e agosto. Somos conscientes, como así que para cubrir este terceiro médico de noite e as nosas vacacións se necesita contratar a 4 médicos, como así o solicitou a nosa coordinadora, pero a resposta da xerencia é que non hai médicos. Ademais das mobilizacións, a plataforma demanda o apoio dos partidos políticos que en moitos casos levarán mocións aos concellos reclamando unha cobertura axeitada tanto de persoal como de medios necesarios para garantir unha atención pública de calidade en toda a comarca.